os medios de comunicación de Prolingua realmente xa están a vos dispor desde hai máis dun mes. Temos un enderezo de correo electrónico prolingua.galega@gmail.com e unha página web prolingua.galega.org que leva funcionando pues, varias semanas. Esa vai ser a ferramenta principal de comunicación onde veremos noticia de todas as accións e actividades que se vayan a desenvolver nas próximas meses e anos. Hoxe día na rede, eu creo que hai dúas cuestións fundamentais. A chave das luces na rede non está nos continentes, senón nos contidos. Na rede e fora da rede. Para espazos baleiros e ocos que non sabemos como enxer, xa temos a bordo dun moito xe de aquí. Os contidos son os esenciais. Os contidos hai que aportados. En este sentido, eu creo que vos convido a todos a que nos axudedes a encher a web de Prolingua con toda clase de información, con noticias, con fotografías, con denuncias, de todo o que vos pareza que atenta contra a lingua e os dereitos lingüísticos de todos os galegos e galegas. Hai outra peza importante na radio de Porxe que son as redes sociais. Prolingua ten presenza neses eidos desde o primeiro momento. Prolingua ten o seu propio espazo en Facebook, ten o seu propio espazo en Twitter, temos xa creado canais en YouTube, en Vimeo, temos prácticamente todas as ferramentas que hai por aí disponibles, xa estemos abertas para que les podamos dar uso. E o que é evidente, desde logo, é que hai unha serie de necesidades que cubrir, e para cubrirlas, entregaremos as ferramentas que consideremos necesarias. Non ao revés, sempre hai que ter primeiras necesidades, entregar os utensilios debidos, e non crear primeiras ferramentas e logo buscar a ver que necesidades temos para darlle uso e justificación. A web está, insisto, a dispor de todos, a web é unha web aberta, podéis enviar comentarios, hai un enderezo de correo moi sinxelo, que está ali anotado, para facer asinante de Prolingua basta con mandar un correo electrónico indicando os vosos datos, o vosso oficio, profesión, e un enderezo de correo que nos permita contactar con vosco cando sea preciso. Non hai que facer absolutamente nada raro, sei que nas últimas semanas houve xente que tivo alguna dificultade para entrar, pero aseguro-vos que é extremadamente sinxelo. Non ten ningún tipo de complicación mandar un correo electrónico, non pasa nada mandar un correo electrónico, simplemente recibimos e ao cabo de unhas horas ou uns días a algún ser humano que forman parte de Prolingua que por agora viñemos sendo sobre todo Xavier e Maiseu coa maña que temos imos colocando na página web por orden alfabético que aí vos podedes buscar todos os que xa señalades que sodes moitos dos aquí presentes. E iso realmente todo. Nas próximos meses iremos, insisto, creando novos contidos e algúns deles detallados con accións que imagino detallaremos nos próximos minutos.